A festa da navalla de Aguiño regresa o 9 de agosto. Degustaránse 600 kilos de navallas á prancha, tamén haberá sardiñas e racións de empanada. O período estival ven sempre acompañado de degustacións dos produtos do mar da comarca. O vindeiro 2 de agosto será a quenda da festa do Percebe de Aguiño e a semana seguinte tomará o relevo a festa da navalla de Aguiño. Exaltación deste bivalvo que se vivirá o 9 de agosto a partir das 12 da mañá no porto local. A verdade que isto pinta bastante ben. Chegamos a un acordo con todos os mariñeiros, xa temos un precio pactado. Teño que dicir que todos os mariñeiros de Aguiño aceptaron hasta o día de hoxe dito precio. Como ben sabedes, a festa vai comenzar ás 12 da mañá no Porto. Temos a idea de servir sobre 600 kilos de navallas, todos eles á plancha. Entre outras cousas, tamén temos 240 ou 250 kilos de sardiñas e 700 racións de empanada. Esa é a comida que hai, a parte de viño, ribeiro, albariños, refrescos, aguas e todo eso. E non faltará a música, xa que Temos dúas actuacións de dous grupos. Ante todo, tamén lle quero dar as gracias á Cofradía por deixarnos a lonja unha vez máis. Gracias á Consellería do Mar, que este ano sí nos axuda. Teño que dicir moi ben, ela, Marta Villaverde, comprometeuse con nós o ano pasado e cumpleu a súa palabra. Vamos a facer desta festa que cada día sea máis grande. É a nosa intención. A nosa intención é vender sobre 1.200 racións de navallas. Só fixemos o ano pasado e este ano intentamos superarlo. Así esperamos que xuntar sobre 2.000 personas. tamén agradeceu ao Concello de Ribeira a súa colaboración para facer realidade esta festa. A protagonista ineludible é a navalla, aínda que a festa tamén é posible grazas á colaboración dos mariscadores. Outro gesto máis que esperemos que sea. Hai que dicir ben claro que toda a navalla que se vai poñer ali á venda o 9 de agosto é a navalla toda da Cofradía de Carrera de Aguiño. Toda a navalla vai a ser colleita na playa do Castro Catía, toda en Alnea. Claro, está claro que vai pasar tamén por esa depuradora, con esa trazabilidade que ten que levar sempre, que pasada por Intermar e máis pola Consellería do Mar, que ten que pasar unhas 24 horas de depuración para poñer á venda. Nada máis pola miña parte, tamén agradecer ao que son todos os navalleiros que se puseron a disposición tamén da festa de Aguiño para que optar esa navalla que a deixen a ese precio que acordaron. A alcaldesa ribeirense María San Pedro destacou a navalla de Aguiño e o traballo da Comisión de Festas e dos profesionais do mar. Unha festa gastronómica que vai a poñer en valor pois, un dos produtos máis venerados do noso mar, un produto que ademais ten grande relevancia na lonxa de Aguiño e que, como decían pois, os que me precederon na palabra, ademais vai a ser un produto de kilómetro cero, como lle chamamos agora, todo da propia parroquia, traballado polos propios veciños tamén, navalleiros da parroquia, e polo tanto tamén lles quero agradecer pois, a todos eles ese traballo para que pois, en conxunto entre todas as partes se poida poñer en valor, como digo, os nosos produtos do mar. O 9 de agosto Aguiño degustará a súa navalla na 10ª edición da súa festa.